Tamén na Xunta de Goberno aprobamos as bases reguladoras dun dos programas que ten maior participación na provincia de Pontevedra, como é En Ruta coa Depo, o programa no que, dende que levamos gobernando 7 anos, participaron cerca de 100.000 persoas. Está dirixido a entidades e asociacións, se ofrece alternativas de ocio e tempo libre, consiste en pasar un día de convivencia pola provincia en diferentes rutas. Nesta sexta edición, igual que nas anteriores, imos ofrecer 20.000 prazas. Destas 20.000 prazas, reservamos 300 gratuitas para persoas con dificultade económica ou risco de exclusión social que non terán que aportar ningún recurso. O orzamento de licitación deste ano é de cerca de 480.000 euros, é o maior dende a súa posta en marcha. Neste ano 2023, imos ofertar 33 rutas por lugares emblemáticos. O objetivo e dotar a asociacións de recursos para promover o envellecemento activo, crear espacios de convivencia. E tamén, en este caso, está moi dirixido a persoas con diversidade funcional.